Contra todo pronóstico, o Partido Socialista de Vilagarcía sacou adiante o pleno de organización grazas á abstención do Partido Popular. Os socialistas só necesitaban 2 concelleiros para conseguir aprobar as súas propostas, pero as negociacións co BNG non saíron adiante. Dende a formación nacionalista lamentan a actuación do PSOE. A valoración que facemos de inicio é lamentar este acordo, este pacto de organización efectuado entre o PSOE e o PP, entre outras cousas porque o alcalde non foi fiel ao seu discurso na investidura, onde dicía que tomaba nota da opinión da cidadanía. Dende o BNG consideran que o PSOE só lle interesaban manter as liberacións. Hai que deixalo ben claro, eses detalles foron o número final de liberacións. Optou pola vía fácil, a máis fácil, que foi apoiarse, utilizar como muleta ao Partido Popular nun intento pois de conseguir como se fose unha oficina de colocación que prácticamente todo a súa xente de confianza do gabinete anterior que ora foron eleitos neste proceso municipal pudiesen acceder a unha concellería. A pesar de que o BNG estaba disposto en ceder en moitos asuntos, o que dinamitou as negociacións foi a proposta de permitir que o Partido Popular tivese un representante no Porto de Vilagarcía. Para o BNG como forza da oposición estaba a presenza no Porto porque é fundamental, insisto, fundamental, xa que as actuacións pasadas de PSOE e de PP en relación co Consello de Administración do Porto non teñen sido beneficiosas para Vilagarcía e tiña que haber, é necesario que haxe unha voz discordante. Dende a formación nacionalista mostráronse moi críticos cos socialistas e advirten que a partir de agora farán oposición. Que a prepotencia e a soberbia que fixo o Partido Socialista, a partir de hoxe vai haber un antes e o despois cas relacións co PSOE. Os nacionalistas tamén agardan que a aprobación do pleno de organización fose un acordo puntual e que este tipo de acordos entre PSDG e PP non se dean ao longo do mandato.